Amador Arias naceu aquí, na Fonsagrada, no 1957. Hai máis dun ano saltou a fama polo seu papel protagonista na película de Oliver Laxe, O que arde. De paseo polo seu pobo, Amador, estudoso e coñecedor da historia desta terra, descubriunos un feito para moitos descoñecido na fonte de Santa María, no Camiño Primitivo. Justo o 25 de xuño, cando sale o sol, empeza a subir, que o sol sale rojo, era justo na Virgen. Dende aquí seguímolo ata a bella Casa Cuartel, agora pensión e albergue de peregrinos, onde amósanos o froito dun hobby temperá. Levo debuxando desde sempre. Empecé a debuxar en pizarrín. Eu chamo de gravatos en follas blancas. Elexiu estes 16 debuxos para ambientar a nova vida do edificio, que data do 1936. Están feitos con tinta, con gel, algún con carbón, con carbonillo. Este, por exemplo, con pincel japonés, tinta japonesa e un rotring de color. Sempre hai estrellas e cosmos nos debuxos. Ademais das estrelas, nos seus debuxos sempre aparece un distintivo da Fonsagrada. Os depósitos da auga está casi en todos os debuxos. Elemento que mesmo o seu admirado Forges recoñeceu como marca Amador. Forges iba a facer unha vez o depósito da auga. Entón, o primo do seu primo, dixe, eso xa ten Amador publicado. E, pois, non se toca. Entre os traballos da súa primeira exposición, hai un que destaca. Este leva aí un poema do libro Ortigas, de Xiana Arias, que é miña filla. A muller é a súa fonte de inspiración continua. Dibujo moito feminismo, é dicir, ela é terra, é Gea, é miña mai, miña filla, miña muller, miñas amigas. Mentres cultiva outras artes, Amador mantén vivo o seu inicio no cine dirixido por Oliver Laxe. Pareceu moi precioso o guión, porque encima mandoume o guión del, que tiña todas as notiñas, dou fe que a película é fiel ao guión. Encantoume, somos amigos, estamos en contacto. E ten novos proxectos. Daniel Monzón interesarse por min para facer a próxima que iba xa aparcar hai 8 anos e medio, Zarco, que é a historia de cando Vaquilla sale da cárcel de maior. Entre mentres, da man de Amador saen outros trazos. Escribo con relatos cortos, 2 ou 3 folios, sobre a vida, cando sales por aí de viños, divagacións simpáticas. En mente, unha autobiografía centrada na nenez que non semella doada de escribir.